unha ciudad o primeiro que ten que fazer é isto, como os médicos, diseccionar por distritos, por barrios, sabe? Non todos somos iguais. A cidade está claro que non todo o mundo é igual, non todo o mundo ten o mismo acceso a educación, ás tiendas de barrio, a accesibilidade ao transporte. Non é verdade. Na cidade é groseramente patente de sempre. As estructuras sociales se reflicten aí. Entonces, este traballo de análisis, é absolutamente o cerne de quen se dedica ao planeamento e que, en definitiva, a meta última é reducir as desigualdades. Donde hai menos zonas verdes, pois algo igual é a meta última do planeamento, reducir a desigualdade social. Bueno, este é o plan de avance, exposición, isto contrimo dunhas diapositivas de cando eu era concelleiro de planeamento, na primeira corporación, cando eu me fui, rematouse o avance, se fixe unha exposición pública, e casualmente fotografiei os paneles na exposición pública e apareceron por aí. Estos están desa época, pero os traigo aquí porque teñen certo interés. O que decía antes, aí hai que diseccionar. Bueno, a ver, aí hai un problema. Entonces aquí, isto está diseccionado, non? Bueno, pois o Casco Vello, aí hai un problema que parece. Esta é, bueno, a zona da entrada da autopista, da estación, a prolongación de Marqués de Valladares, que titula aquí prolongación do marco actual de Rosalía Castro. Entonces se delimita, se dice que hai un problema, pero a grandeza do dibuixo, porque está charlando do dibuixo, a grandeza do dibuixo. Por exemplo, este dibuixo de aquí. Isto é a proposta Rosalía Castro, entonces isto chamábase prolongación de Marqués de Valladares, porque non existía Rosalía Castro. Bueno, aquí, con 4 líneas de dibuixo, é unha revolución total a respecto do que se fixo. Aquí se propón que, dado que isto ten tráfico perimetral, que non haxa tráfico transversal, hai que entrar aos edificios, pero dáse de volta e romper o tráfico transversal. Co cual, todo o que actualmente Rosalía Castro era unha proposta basicamente claro, en zona verde, é conectada a verba a actual Marqués de Valladares e no extremo que son a zona medio portuaria e tal, aí se ubicaba un aparcamento importante de disuasión para que aí tiréis a sus coches e por aquí moves libremente. Aquí hai isto quer dicir que aí hai uns edificios que teñen valor, que xa están construídos, que hai que conservarlos e todo o resto. Bueno, é unha idea de planeamento. Isto chegou a desenvolverse un pouco, logo desestimouse e se fixo o actual Rosalía Castro. Pero a potencia expresiva que de un dibuixo aquí a mí parece extraordinaria cando estas diapositivas as desenvolveime o irmão Santi axudoume a digitalizalas porque estaban en diapositivas que levaban 1000 anos por aí tiradas. Este é outro tema que aparecía en la estación de autobuses. Naquele momento había que facer unha estación de autobuses en Vigo, desaparecer o tranvía, era irremediable. Entonces, Caldeira, que era o responsable do plan, era un magnífico arquitecto, aquí o dibuixo non é distinto co anterior. Aquí é casi un dibuixo técnico. Aquí Caldeira di,
Na estación, este é o muro da estación, esta era a antiga estación de autobuses, isto era a Rua de Panto, esta a entrada da autopista. Entón, Candela dixo, non, se pode facer a estación de autobuses soterrada baixo a praza da estación. Pero para demostrar eso, sí que non vale un monequillo. Metes que dibuixar os autobuses. Metes que dibuixar os autobuses. E metes que dibuixar os radios de giro. E metes que decir por onde entran e por onde salen. Isto é un estudio de viabilidade. É outra escala orientativa de dibuixo. Ao final, tuvemos que esperar 40 anos para facer un intercambiador entre a estación de autobuses e a estación do tren intermodal. Bueno, é que esta litografía me parece moi atractiva. Esta é a primeira intermodal de Vigo. A primeira intermodal de Vigo, esta é a Rúa Colón, que chamábase a Rúa do Ramal, porque era o ramal de acceso ao porto. E aquí está chegando, este ano é cando chega o tren a Vigo, que realmente o tren a Vigo chega ao porto, chega sobre todo ao peixe, que é o produto fundamental. Antes non se podía suministrar un fresco en Madrid, a partir de que chega o tren, pode se suministrar un fresco en Madrid. Entón, se está construindo a primeira intermodal, que é do barco ao tren. Do barco ao tren. Non sei se nos situades, isto é Colón, por aquí é un torno da Alameda, isto é o cruce do Arenal. Esta é a zona, esta portuaria que estaban construindo ligado ao muelle da ferrocarril. Esa que estamos falando de mobilidade, a seguinte intermodal a compañía de tranvías eléctricos de Vigo. Isto é un anuncio publicitario que parece moi putre, pero que o contido que ten é impresionante, absolutamente admirable. Foi decisivo porque a industria de Vigo necesitaba man de obra, a man de obra estaba espallada por Condomar, por Cabral, por Pereiró, por tal. Entonces, a xente iba andando, seguía intermodal, hasta a parada do tranvía. Tamén era así que os tranvías, se vos recordo, as jardineras levaban adiante e detrás unha zona libre para mercancías, carga e tal. Isto explica o desenvolvemento industrial, empresarial de Vigo sin a estructura do tranvía. Non hubiera sido posible. Esa para rematar. Un salto de escala. Antes había falado de Antonio Palacios. Antonio Palacios, cando chegou aquí, era un arquitecto que facía edificios, fundamentalmente. Él se dio conta de que en Vigo había que hacer un plan comarcal. Ahora, como ya estamos acostumbrados a hablar de eso, pero entonces había que ser un águila real para ver eso. Había que ser unha cabeza pensante. E dice, non, aquí hai que facer unha proposta comarcal. Claro, naturalmente, isto non chegou a desenvolver, porque sabedes que o plan quedou cortado pola Guerra Civil, isto quedou avanzado. Falando das comunicacións, aquí estaba rematando a charla, estaba preparando e pedín que se me ampliara aquello, porque mirade, aquello era o aeropuerto, é casi heroico. O sea, nesta cidade, o problema das comunicacións é para estar orgullosos, porque é bastante heroico. Por mar,
todos son delicias. Onde tamén entraban os enemigos que entraban a saquear, de acordo? Tamén entraban, pero por terra, e que é inaccesible. Cando o tren, porque non entrou en Vigo directamente de entrada, marchou para Redondela e tal, e logo un ramal para aquí, outro para Guillaré, porque isto é inexplicable. Isto é inexplicable. Es que hasta para colocar o aeropuerto é heroico. Muitas veces o aterrizaron comprobamos. Aquí se ve o acceso os trazados a autovías. Esto nos remite a unha gran cuestión pendiente. A gran cuestión pendiente que o tren de alta velocidade, ou non de alta velocidade, pero unha comunicación medianamente digna ferroviaria con o puerto, pues, ten que salir soterrada por aquí. Ten que pasar. Se arrebato en relación con este tema. Vigo, esta charla de Vigo, pero Vigo é moito máis, como decía Antonio a veces. Cando te dices que eres de Vigo, sempre te sacan a foto así. Bueno, o que temos enfrente de Vigo non son as Cíes, é Cangas. O que temos enfrente de Vigo é Cangas. E os de Vigo non o sabemos. Ou vivimos sin saberlo con todas as consecuencias do que significa ter ao lado Redondela, Moaña, Gondomar, e Cangas aí enfrente. Este é un dibuixo bonitísimo de Candeira. Era un grandísimo dibuixante. Bueno, en San Renato, isto ten relación. Antes, cando me presentabas, cando eu estudiaba nos anos 70, junto era estudiante, e tuve unha fortuna de traballar con un grupo, unha beca do Centro de Cálculo de Madrid con José Miguel de Pradapur, que foi o arquitecto, faleceu aí un pouco, que fixo as cúpulas neumáticas, estas de Sevilla, toda esta arquitectura. Era un visionario. Entonces, no Centro de Cálculo de Madrid había unha colaboración con artistas, xa inteligencia, en aquel momento empezamos con inteligencia artificial, artistas, había generación automática de formas plásticas. Entonces, era necesario. Nos fixemos un traballo, o traballo de curritos nosos era ver as superficies de cada un destos espacios das obras de Piet Mondrian, porque é o máis sincero, non íbamos a estudiar as meninas de gráfica. E entonces, José Miguel de Pradapur daballe un peso específico a cada cosa, co cual salía un centro de gravedade. Analizábamos o entorno do centro de gravedade e logo decías, non, isto é de Piet Mondrian. Bueno, unha primeira lei é que se había unha distorsión dese centro de gravedade é que Piet Mondrian non tería pintado eso con os seus colores. Neste traballo que publicouse, entonces, era o remate, hacía esta reflexión. Esto era o mismo, simplemente girado 45 grados. Esto é un Piet Mondrian auténtico, esto é algo desagradable, estéticamente, simplemente con cambiar o iso, porque algo que gravitatorio, todos temos algún peso específico importante. Esto parece unha tontería, é algo moi importante. Por exemplo, é a última relato. Estamos acostumbrados a ver Vigo vender. Estamos acostumbrados a ver Vigo norte-sur. Isto é como primeiro, cando empecé, o barco aquel que pasaba pola costa e tal. Isto é Santiago de Compostela, ni máis ni menos que a capital de Galicia. Isto é o Porto, a cidade potente industrial de Portugal. Isto é a fronteira. No ano 95 entrou en vigor, cando o pasar a fronteira non sabíamos cando se levábamos café ou non levábamos café. O espacio Schengen, que hoxe ten facilita 400 millóns de persoas, hoxe está en cuestión.
ou se está en cuestión volver a aduanas, volver a barreras físicas, fan máis daño e mata máis xente a falta de mobilidade que as formais. Vigo ten a fortuna de ser primeira línea nun espacio Schengen dunha frontera que levaba 700 anos aí plantada. Todavía, eu teño convencemento que nesta ciudad, se miráramos o plano de Vigo de cando en vez, así, no horizontal, visto desde o mar, como aquel monte andando de tal, temos unha realidade distinta. E moitos problemas, vistos así, terían solución distinta. Bueno.